Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Esta xente que fundou esta audición non buscaba héroes, senón dignidade, unha verdade sin adornos nin xuicios, para que lonxe da terra estes galegos mantiveran a súa condición de tales, olvidados, por suposto, por aquela narrativa oficial do Estado, de que éramos, bueno, como as vacas, metelas nun barco e mandalas para América. Foi unha forma de resistencia, pero fundamentalmente foi unha forma de loita. Encontraron na creación dun programa de radio unha maneira de loitar contra a dictadura. Pois estamos falando dunha xoia, realmente, estamos falando dun programa que ten 75 anos en antena, entón estamos falando de un supervivente nas ondas radiofónicas. É radio feita en galego, por galegos, con contido, e me gusta dicir que o Sempre en Galicia ten un pasado enorme e ten futuro tamén. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.